Non fai falta que chegue o mes de setembro para ir recoller a uva. Sí, adiántase a vendima para empezar o proceso do viño. E preguntámonos, Rocío, por qué? Que factores influen? Estamos a 4 de agosto. A 4 de agosto e cada vez vemos como as nosas viñas teñen máis actividade, pois xa dende o mes de agosto. O calendario da vendima mudou de forma evidente nas últimas décadas. Antes, o habitual era recoller a uva pois a finais de setembro ou incluso en outubro, pero que agora hai zoas onde se comeza a cortar os primeiros acios xa, ollo, na primeira quincena de agosto. E vostedes preguntaránse, cales son os motivos? Pois hai dous factores. O primeiro deles, o cambio climático que nos está a traer un pouco os locos. As altas temperaturas pois son un deles, logo tamén están as ondas de calor que cada vez son máis frecuentes e as choivas cada vez máis escasas nos meses previos. Isto que fai? Fai que a uva madure antes do previsto e os produtores teñan que adiantar a recollida para garantir a calidade. O segundo dos factores está, como non, nesas técnicas e nesos procesos de cultivo, porque coas técnicas actuais, como por exemplo a poda en verde ou o control de rendementos, os viticultores buscan optimizar a colleita. Pero isto tamén influe no ritmo de maduración. Así que, entre unhas cousas e as outras, a campaña adiántase. E isto que provoca? Pois outros problemas. Porque, claro, adiantar a vendima implica reorganizar toda a logística e, sobre todo, garantir a man de obra suficiente para recoller a uva no momento óptimo. E aquí é onde xorde un dos problemas máis graves. Falando diso, nós agora queremos ir ata a Ribeira Sacra, unha das zoas onde esta problemática é máis visible. Ali está a nosa compañeira Belén, porque este ano adiántese a vendima e faltan máis. Se alguén está pensando en apuntarse a vendimar, compañeira, cales son as condicións? Pois, efectivamente, faltan mans para esta vendima do ano 2025 e para falar desas condicións teño aquí comigo pois a Vítor, que é o xerente da adega Val da Lenda. Vítor, contame, se alguén quere vir quitar uns cartiños extra que non está mal ahora para o verán, como son esas condicións? Cal é o horario que terían que facer? As condicións, penso que son unhas condicións bastante boas. En horario de mañán, empezarían ás 8 da mañán hasta as 2, 2:30 como moi tarde, despois por a tarde é complicado vendimiar. E os salarios que estamos aportando son entre 80 euros ao día por vendimar e 120, 130 por carrexar. Esa diferencia de precios, entendo que carrexar é máis forzoso? Sí, carrexar necesita máis forza física e máis levadeiro de vendimar que carrexar. Entón, por eso esa diferencia de cuantía. Vale, perfecto. A xintiña, un pouquiño de onde ven? Ata agora pois era toda a xente de aquí, da zona, e agora pois sí que están empezando a vir empresas de servicios con xente de países de este e tal, e que están empezando a vir a vendimiar. Que pasa? Que somos un montón de adegas, vendimamos todas a vez, entón non dan coberto esa demanda de man de obra. Entón, bueno, andamos un pouco a expectativa a ver como evoluciona todo. E calquera persoa que nos este vendo na casa que igual necesita pois uns cartiños extra para ir de vacacións ou o que sexa, podería vir ou fai falta ter unhas condicións físicas que xa falamos de... Sí. Un poquinho de forma física sí que hai que ter, tampouco hai que ser aquí un especialista en montañismo, pero bueno, sí que hai que ter unha pequena forma física para poder andar entre os bancais. Hai inclinación, hai, bueno, que subir caixas, hai que moverse e, bueno, tens que estar un pouco de forma física. Sí, porque vos na casa non sei se sodes capaces de velo a través da cámara, pero claro, o que el nos di é moito acantilado e isto hai que ter unha forma física un pouquiño, non? Sí, un pouquiño hai que estar en forma, sí. Vale, e ademais, o que está pasando tamén, estás adiantando moito a época da vendima polo cambio climático, estádelo notando, non? Sí, esa é unha realidade que está presente e que cada vez se van adiantando máis. Antes era inviable pensar que se iba a vendimar en agosto, algunhas variedades vanse a vendimiar en agosto, e fai anos pois, empezaba a vendimia a partir do 20 e 28 de setembro. Ahora estamos xa falando da primeira semana de setembro ou incluso algunhas variedades no mes da última semana de agosto. Entón o cambio climático está aí. Está aí, estáse notando moito. Esta é a situación aquí, compañeiros. Víctor, se che parece, eu despido a conexión, pero seguimos dar un paseíño para ver esta toda paisaxe, que che parece? Perfecto, ¿Sí? vamos. Vamos alá. Pasea, compañera, que estás nunha paraxe inigualable, se podes coller unhas tesoiras, están a man, tamén podes botar un cable, porque unha vez máis, Pepo Suevos, ata para vendimar non hai xente para traballar. Non hai xente para traballar, isto é un mal endémico, e non o da lingua azul, iso sí que dá igual o sector, pero bueno, é certo que o da vendima
primeiro, é un traballo que é esforzado, porque hai que doblar o lombo, hai que cargar, hai que... O traballo físico xa temos certa alerxia como sociedade, non? E parece que se está perdendo. Pero, bueno, acabanos de dicir este responsable da adega que está pois, bastante ben pagado. Eu sei que haberá xente que diga, non, vou vendimiar, pero 7.000 euros ao mes por ir a vendimar. Non, cada cousa ten o seu prezo e a ver que pasa, porque realmente estamos, como dicía antes Rocío, pois enriba xa do tempo, porque isto adiantouse, entón hai que darlle para diante. Claro, pero non falamos de ir vendimar coa fresca do 20 de setembro. Falamos de que vende comezar o mes de agosto, piden mans para traballar, para vendimar, pero está indo calor. Ata o cambio climático afecta a nosa vendima. Efectivamente, isto é un feito. Bueno, hoxe facíanos falta aquí Xosé Antón, claramente, en Para Ribeira dicir que Sacra. na Ribeira Sacra todo o traballo, Xosé Antón, xa estou eu en representación, non te preocupes. Estamos en agosto, e hai moitas festas. E para ir á vendima, pois na miña idade e as dun pouco menos e os dun pouco menos xa non estamos para estes trotes. Os que teñen que ir, onde están? Na festa. Bueno, dicía esta de que... Non, é que é moi difícil no verán, xa non só para vendimar. Dicía o Pepo, Pero dende fai moitos anos, este tipo de traballo está destinado a ser coberto por inmigrantes. Por inmigrantes. Sí ou non? Totalmente. Esa é a verdade. Digamos a Antes verdade eran dunha inmigrantes vez, portugueses. E dicía esta de Gueiro que tampouco falamos dunhas condicións extremas de traballo. No, porque, Bueno. a ver, de 8:30 a 2:30 son 6 horas de traballo. Sí, Hai pero hai 6 que horas de cortar, traballo hai a que 80 cortar. euros. Eu non sei si contamos aí a casa, porque tampouco Sí, é claro, doado é o que dormir. comentábamos. Claro, a casa e a comida. Claro, Non sei como casa e será comida. Pero unha. ao sector da vendimia sempre foi así. Mesmo en outros países, en Francia, por exemplo, os estudiantes de todo o mundo van Sí, vendimiar. españoles Por lo e tanto, galegos iban moito. A ver, é un traballo duro, porque as mans, terminas cas mans absolutamente E co lombo. sangrantes, o lombo é un traballo duro, na Ribeira Sacra todavía máis porque estás traballando en escaleiras, pero a ver, é Bueno, un tamén a traballo que Ribeira non deixa Sacra de xa ser, cambiou a Hai que- Ana, non fai falta ser montañeiro. Non fai falta ser montañeiro, pero é certo que temos que poñer moito foco en que todas as medidas de seguridade e os horarios, en días como hoxe, non? Hoxe, mañán, o mércoles, que ven unha vaga de calor, non sei se a xente pode estar traballando nin ás 12, nin a 1 do mediodía, nin ás 2 da tarde. Aquí xa temos recentes mortes por golpes de calor, non? Sí. Teñamos moito cuidado, os cartos non o son todo, eu sinto decirlo así de crudo, pero hai que medir moi ben as forzas. Moi ben, pois